Hoxe día da muller traballadora e gustaríame compartir con todas vos unha idea que creo que pode axudar a mellorar o noso benestar en xeral e a saúde en particular. E esa idea é priorízate a ti mesma. As mulleres aínda a día de hoxe estamos moi feitas a que dispoñan do noso tempo e nos a dalo realmente, non? Na familia eso xa é un acabose, pero tamén incluso no traballo, amizades, cando somos de, como quen di, complacientes, pois realmente ao final non temos filtro e dispoñen de nós, pois aquí prácticamente todo o mundo que temos preto de nós, vale? E o saben. Entón, a idea é que nós mesmas decidamos que tamén temos dereito a priorizarnos un pouco cada día. E isto significa que tenemos que ser totalmente egoístas e pasar de todo o mundo? Non. Vamos a ver, isto é un continuo no que nunha esquina, nun extremo estaría a persoa egoísta que sempre eu, e me dá igual o que pase co resto do mundo, e no outro lado, no outro extremo, estaríamos, pois, aínda moitas mulleres que sempre priorizamos o dos demais antes que o noso. Ben, pero hai unha zona intermedia, que onde digo eu que é onde mellor se vive, que aí sí que cabe a posibilidade de equilibrar o feito de, cando eu quero estar disponible, por suposto vou seguir estando, según con que xente, pero tamén que sexa compatible co feito de priorizarme eu, porque eu, acordádevos, son a persoa máis importante da miña vida. Aquí cada unha temos que tamén coidarnos a nós mesmas, precisamente para estar como queremos estar, incluso para os demais. Entón, que pasa despois? Que cando unha decide que sí, que o mellor pode ser interesante, o día a día resulta que nos come a rutina. Claro, estamos afeitas a outras prioridades. Entón, eso de que ti lle pidas 10 minutos a unha muller para simplemente relaxarse cada día, te din, que non me chegan as horas do día, non é imposible que agarre eses minutos para min mesma. Imos ver. Cada día ten 24 horas. Esos son 1400 non sei cantos minutos. Queresme dicir que en todo ese tempo non podes collerte 10 minutiños para ti, para pasmar, para relaxar ou para o que ti queiras? Algo falla. Entón, que pode ser? Pois seguramente pode acontecer que nas nosas prioridades diarias eu sempre quedo na cola desas prioridades. Entón, así é moi difícil chegar a amarrar eses 10 minutos. A miña proposta, de todas as prioridades que temos cada día, pois intentar polo menos subir as que son para min, e solo para min, bueno, pois subilas un poquinho, polo menos a mitad alta da táboa. Entón, será maneira tamén de, bueno, pois ter aí un certo equilibrio no que a miña persoa tamén sexa importante no meu día a día. Porque vos recordo que a persoa máis importante somos nós mesmas, ti mesma, vale? Entón, por que isto é tan importante para a saúde? Isto é un capricho? Non. É que realmente, se nos estamos sobrecargando con tarefas e actividades que realmente asumimos exclusivamente cando non son da nosa exclusividade, ao longo do tempo, pensade que iso vai se traducir en picos de ansiedade, problemas intestinais, dores de cabeza, contracturas musculares, incluso baixo estado de ánimo, irascibilidade, estou xa que non me poden decir nada. Por que? Porque estamos sobrecargadas. Entón, todo eso evidentemente ten un efecto directo e moi negativo á saúde de cada persoa. Así que animádevos e empezade a priorizarvos un pouquiño cada día, vale? E xa me contaredes. E feliz Día da Muller.